Televisión de Cerceda Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores Estamos unha xornada máis na radio na televisión de Cerceda Oxe, en concreto, luns día 14 do mes de novembro Pero volvemos a ter a trancos no que é na emisión da radio Polo que non temos emisión en radio Mentras non se solucionen insistimos, é eses atrancos técnicos que estamos eh, tendo. Na televisión, pois pues, tamén temos atrancos técnicos, pero é eh, previsible que salga este informativo con normalidade. Esperemos que se solucionen canto antes, pedimos disculpas. No día de hoxe imos a falarlles das axudas para entidades culturais e deportivas. Hoxe remata o plazo por se alguén aínda non o sabe. Tamén falamos de ese teatro inflan, infantil que estaba previsto que fóra na xornada de onte, ese pospuxo para o vindeiro domingo día 20, están a tempo tamén para anotarse. Parecemos de que hai unha nova recollida de plástico agrícola, será pasado mañán, este vindeiro mércores. Faremos de cursos, de cursos de competencias digitais para mulleres e de autodefensa tamén para mulleres. Outros cursos para a obtención do carné de fitosanitarios, de tratamento de fitosanitarios, e tamén faremos de máis axudas, porque estamos a piques de rematar un ano, un ano no que o Concello de Certeda concede tamén unha axuda de 300 euros por fillo nacido. En canto os permisos de queima, recordámolles que volveron a activarse e nos deportes como luns que repasamos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos, pero destacamos tamén a nivel persoal de novo a Jonathan Barreiro, o deportista de máis alto nivel que temos aquí en Cerceda que volveu a xoar coa selección española selección española absoluta na súa loita para clasificarse para o vindeiro mundial. Venceron en Italia, de eso falaremos é tamén do tempo, porque para mañán seguimos co tempo revolto, ainda que con menos precipitacións. Comenzamos a crónica da xornada falandolles que estamos no último día, hoxe luns día 14, último día para solicitar as axudas para entidades culturais e deportivas e para deportistas. Por se alguén aínda non o fixo, que sepa que está a tempo. Oxe, ten que presentalo xa por sede electrónica do Concello de Cerceda. Oxe, remataría o plazo. Son as subvencións que ano a ano o Concello de Cerceda dá para deportistas ou entidades culturais e deportivas para a realización de actividades ao longo deste ano 2022. As subvencións que son oxetos desta convocatoria se destinan 8.000 euros para actividades culturais e 50.000 euros para actividades deportivas e teñen que, eh, como finalidade principal, dinamizar a igualdade no Concello, promocionar a cultura e o benestar social, e promocionar o deporte, o exercicio físico e o cuidado da saúde. Tamén se pretende apoiar as carreiras dos deportistas destacados de Cerceda. Recordamos que hoxe é o último día. En canto a actuación teatral que tiña previsto na xornada de onte, que como dixemos a remates da semana pasada, aplazouse para a próxima semana, pois ben, eh, o vindeiro domingo, día 20, o domingo que ven, día 20, eh, representase a obra de teatro Ñam, da compañía Caramuxo Teatro, un espectáculo creado a partir do mundo da cociña. É especialmente para todos os públicos, teatro familiar, pero destacando as edades de 1 a 6 anos. De 1 a 6 anos, todas aquelas persoas que xa estaban anotadas para este domingo pasado, que sepan que siguen estando anotadas para o vindeiro domingo e os que queiran a maiores teñen que anotarse previamente, teñen que chamar simplemente o teléfono do Concello 981-685001 ou achegándose polas mañáns personalmente a Casa Consistorial. A obra de teatro Ñam, o domingo día 20, no Auditorio Municipal de Cerceda hai dúas sesións, unha ás 11 da mañan e outra a unha da tarde. Por outra parte, pasado mañan, día 16, Mércores, volve a facerse unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do noso Concello. Insistimos nelo porque é un servicio gratuito que pon o Concello de Cerceda para realizar este trámite a de recoller os plásticos. Xa se fixo a pasada semana unha e agora, pasado mañan mércores, día 12 a 6, volverá a facerse outra. Para participar nela, hai que chamar previamente o teléfono de medio ambiente, o 881046776, e aí solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller ou o dato do punto de recollida. Tamén o poden facer presencialmente achegándose ao Concello, a terceira planta da Casa Consistorial, onde están as oficinas de medio ambiente. A recollida se fará tendo en conta a ruta e a capacidade disponible do camión, xa que o plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargada Encargado da carga con grúa, debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Se si non é así, non se podería efectuar evidentemente a recollida. Lembramos tamén que eh, será o día daza 6. Insistimos, están a tempo a solicitalo. Agora falamos yes de cursos, cursos de formación competenciales digitales para mulleres. En este caso, chamado Muller Digital, é un curso que se desenvolve a nivel provincial e ten como objetivo levar a cabo accións formativos formativas para a adquisición de competencias digitales para mulleres que estén en situación de desemprego ou en mellora de emprego e dotalas así tamén de un terminal digital ao finalizar a formación, unha tablet de regalo. As especialidades formativas estarán adaptadas ás condicións previas de cada persoa participante nesta formación, donde haberá tres especialidades. Unhas competencias digitais básicas, de 40 horas, outras competencias digitais avanzadas, outras especiales para emprendemento e outras paralelas a todas elas para e el módulo de formación e de igualdade. Todas elas co objetivo de aproveitar as novas posibilidades asociadas ás as tecnologías digitais. O horario pode ser tanto de mañán como de tarde, pola mañán de 9 e media a unha e media, pola tarde de 4 e media a 8 e media, no viveiro de empresas de Cerceda. Lembren que eh, agora, na día, no día de hoxe, rematou xa ou remata o plazo de inscripción. Si queden facelo, poden facelo na web mullerdigital.gal, poden facelo tamén no teléfono 881 820. 345 ou a través dos Servicios Sociais do Concello no 981 68 60 68. E tamén está aberto o plazo para anotarse a un curso de autodefensa para mulleres ante situacións violentas está realizado por monitores especialistas da Federación Galega de Loita pertencentes aos corpos e forzas de seguridade do Estado, está promocionado polo Concello de Cerceda, é gratuito e vai a ser os próximos días da 8 e 30 deste de mes de novembro de 4 da tarde a 8 no Auditorio Municipal de Cerceda. Se alguén quere inscribirse, ten que chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68, e lembren que é gratuito este curso de autodefensa para mulleres. O primeiro será xa este próximo día da Zaoito, este próximo Benres, e o outro sería o 30 de novembro, polas tardes de 4 a 8. Agora xa falamos de un curso de obtención do carné para tratamento fitosanitario. No viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, vai a ter lugar do próximo día 21 ata o 25 de novembro, decir, a próxima semana, un curso de aplicador manipulador de productos fitosanitarios organizado pola Xunta de Galicia a través de Agroingeniería Galega para obtención do carné de fitosanitarios con capacitación profesional. Terá 25 horas de duración e o prezo do curso é de 150 euros. Os interesados poden anotarse no teléfono 639... 773-189 o uno correo electrónico info arroba .com. Por otra parte, recordamos antes de que remate este año, el de Cerceda concede ayudas de 300 euros por fillo. Hasta el 31 de diciembre de este año 2022, todas aquellas familias de Cerceda recibirán 300 euros aqueles que a soliciten por cada novo afillo, xa sexa por nacemento, adopción ou acollemento dende o 1 de xaneiro deste ano ata que remate o mismo. Todos os requisitos e documentación que hai que aportar poden atopalo na página web do Concello de Cerceda, na sede electrónica, e decirles que principalmente os requisitos fundamentais é a de estar empadroado no Concello de Cerceda, alo menos un dos proxenitores, así como o propio neno ou nena, e o solicitante da de xuda deberá comprometerse a seguir censado en Cerceda alo menos durante dous anos. As solicitudes deben presentarse preferiblemente por vía electrónica a través de do formulario disponible na sede electrónica ou, se si queren, tamén na planta baixa do Concello, nas oficinas do registro. Decir tamén que estas axudas son compatibles con calquera outra establecida polas diferentes administracións públicas ou calquera dos seus organismos. Recordámoslles que en Galicia a Consellería de Medio Rural acaba pasada semana de facer público comunicado no que reactiva as notificacións para elevar a cabo queimas a agrícolas por parte de particulares tanto a través da web como do teléfono 012. A novedade é que a partir de agora os solicitantes deberán confirmar que o que van a queimar, si é palla, material natural, agrícola, non perigroso, etc. Utilizado nas explotacións agrícolas ou gandeiras. Asegura a xunta no comunicado oficial que así o deben facer constar nas solicitudes que se realicen a través da web ou tamén nas telefónicas, donde terán que confirmar si se trata de que tipo de material se, se trata e as circunstancias indicadas para poder continuar co proceso de comunicación decir que por outro lado a Consellería tamén retoma as solicitudes de autorización para efectuar queimas de restos forestais amontonados. Neste caso, como xa é habitual, é preciso contar cunha autorización administrativa dado o maior risco de actuación medio rural argumenta que as comunicacións e queimas a través da súa web son posibles de acordo co establecido na lei e eh, decir que o, a, nos días laborais se poderá facer no teléfono 012 eso sería nos días laborais e o resto sería por correo electrónico ou a través da súa páxina web. Pois nos deportes, fin de semana deportiva, donde hai éxitos dos nosos deportistas, éxitos importantes, destacando, pois como xa saben, en baloncesto, incluso tamén en rallies con David Rivas, e tamén temos éxitos pois nos deportes de fútbol, resultados da fin de semana. Pero comenzando polo baloncesto, por onde temos a Jonathan Barreiro, lembren o cerzadense que máis a máis alto nivel xogou na historia do deporte de Cerceda e que sigue xogando pois está Jonathan Barreiro disputando coa selección española con Sergio Escariolo o frente a clasificación para o Mundial. E Jonathan Barreiro volveu a xogar e o fixo este pasado Benres contra Italia e hoxe mesmo xogará contra Países Bajos na segunda fase de clasificación para o Mundial 2023. Despois lembren de ser pois un dos descartes motivado tamén por unha lesión do pasado Eurobasket, agora Jonathan Barreiro volve de novo a vestir a camiseta da selección española e a xogar os seus minutos nestes partidos moi importantes para clasificarse para a Copa do Mundo. Por lo tanto, de novo, de novo eh, volvemos a felicitar a Jonathan Barreiro e destacamos o éxito que está tendo. Mañan falaremos tamén de motor, porque tamén temos éxito cos eh, pilotos cercedenses, en este caso con David Rivas. Pero falaremos deso mañán hoxe falamos tamén dos resultados da segunda categoría en Galicia de fútbol, donde tamén temos representación, a máis alta representación en canto a fútbol, con dous resultados, un empate e unha victoria. O Queixas empataba en Carnoedo, Carnoedo un, Queixas un, O tanto do Queixas acabado por David na segunda por David Varela na segunda metade para empatar, nun campo que estaba impracticable. apenas se podía xogar o fútbol e insistimos. O descanso perdían e despois na segunda metade conseguían empatar o encontro e sumar un punto máis dúas xornadas sin perder, cunha victoria e un empate e, cambiándose a dinámica que tiña ata agora o equipo do Queixas. Pola súa parte, o Atlético Cercedense xogaba onde tamén ao principio baixou unha intensa chubia no campo do Roxo contra 11 caballeros. Resultado, Atlético Cercedense 2, 11 caballeros, un os tantos do Cerceda na primeira a metade de Barreira e de Alejandro, onde fixeron unha moi boa primeira parte, sendo superiores, pero na segunda baixaron de maneira considerable e, ademais, xogaron prácticamente os últimos 15 minutos con dous xogadores menos, dous expulsados do Atlético de Cercedense, o que fixeron que sufriran para conseguir eses tres puntos. Na clasificación, o Atlético Cercedense vai décimo e terceiro por abaixo, o equipo do Queixas escalando posicións. Nos dimos agora a terceira Galicia, nova victoria do San Martiño, en este caso a domicilio. Sada Atlético 0, San Martiño 2, goles de Alex e de José, que unha primeira mitad de outro na segunda que fixeron que o San Martiño sumase Tres, punto mais, tres puntos máis e volvan de novo a escalar postos na clasificación para intentar estar o máis arriba posible. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles venceron claramente. Betanzos B0, Atlético Cercedense 4, con dous tantos de Marc, outro de Alejandro e outro de Diego. Os cadetes que tamén xogaban o sábado empataban en Meicende. Meicende B0, Atlético Cercedense cadete 0. Mientras que os infantís perderon en Mera. Marino 3, Atlético Cercedense infantil 1. O tanto do Atlético Cercedense de Raúl. Os alevins golearon o Betanzos B. Cercedense, Atlético Cercedense 11, Betanzos B 2. O resultado do equipo alevín con tantos para Roy 6, Darío, Kevin, Bruno, Arón e Andrés. Os Benxamins perdían a casa 0 a 2 contra o Marino de Mera, mentras que os Prebenxamins venceron en Ordes. Ordes B2, Atlético Cercedense, Prebenxamín 7. Que no fútbol de veteranos destacamos estes resultados. Na primeira división de veteranos, Teixeiro 2, Cerceda de veteranos 1, o tanto do Cerceda calado por Dubra. Na terceira división de veteranos, a amistade dous San Martiño Dous, os tantos do San Martiño de Álvaro e de Iván, mentras que o Rodís vencía contra o Hércules. Hércules Dous, Rodis de veteranos 4, os tantos do Rodís para Sanjurjo, para Raúl, para Becerra e para Óscar. E no fútbol de Peñas, o sábado pola tarde, década 1, Meirama 3, encontro disputado no roxo de erva artificial. Xa rematamos co tempo, durante as primeiras horas do martes de mañán, a fronte que entrou polo oeste de Galicia esta madrugada, pois se situará na mitad del este, polo que se agardarán chubias para mañán que serán intensas do sueste, especialmente serán intensas nas zonas de Ourense e de Lugo. Especialmente comenzará a apertura de grandes claros polo noroeste. A partir do mediodía, os ceus van a alternar nuba, nubes e claros con algún chubasco illado e ocasional. As temperaturas mínimas ascenderán entre lixeira moderadamente, quedando as máximas con lixeiros ascensos, esperando xa a que na noite da mañán, para do martes para o mércoles, volva a entrar outra fronte. Os ventos soprarán de componente oeste con intervalos de fortes no litoral atlántico. Pois pues co tempo rematamos o informativo nesta xornada de Luns. Mañán voltamos, saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris e na redacción en que falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.